Guitiriz convoca o segundo premio Díaz Castro tra lo éxito da primera convocatoria con 61 obras presentadas. O certame pretende nesta nova ocasión converterse nun referente e manter viva a figura do seu poeta máis ilustre. Me congratulo dese éxito e espero que que, bueno, que sea un referente cultural en na, na poesía galega. A rexedora guitiricense estivo acompañada na súa presentación por un dos membros do xurado e o gañador da última edición coa obra Máscaras de Espellos. O Concello de Guitiriz foi quen de, de crear este premio para honrar a figura, a figura inmensa como poeta e como traductor de Díaz Castro. E agora o premio xa é en sí mesmo unha institución cultural. Creo que máis importante ainda esta idea, non? a idea de continuidade eh, do premio que, eh, que o feito de convocado pola primeira vez. Non? Os interesados teñen ata o 31 de decembro para presentar o seu poema. De resultar gañador, obtería 2.000 euros e a edición da propia obra. O premio fallarase en febreiro coincidindo coa data de nacemento de Díaz Castro.